O Partido Popular quedou só no pleno celebrado esta mañá. A súa moción, na que reclamaba a creación dunha comisión de investigación para estudar as contratacións do Concello de Pontevedra, non saíu adiante. Intentar vestirlos de legalidad. La segunda, que el dinero acaba la mayoría de las veces en los bolsillos de las personas afines al BNG o asociaciones afines al BNG. Y tercero, la ausencia de explicaciones plausibles en la mayoría de los casos. Y además se produce un hecho poco alentador, y es que ustedes descargan toda la responsabilidad en los técnicos. Lo que no han podido hacer en ningún caso es negar todas y cada una de las informaciones que ha venido dando el Partido Popular. Segundo Domínguez, a oposición de BNG e PSOE a crear esta comisión demostra que hai cousas que ocultar. Acusou o goberno de escurantismo. Unas cosas son inmorales, otras son irregulares y otras son ilegales. Y algunas cosas, las tres cosas a la vez. Permítame usted, de verdad, que yo por lo menos lo diga. Y permítame usted que una comisión de investigación, si ustedes hablan de transparencia, voten a favor. Lo mínimo que pueden hacer es que voten a favor. Quedarían ustedes muchísimo mejor. ¿Qué quieren ocultar? Dende o BNG defenden que a honradez do seu equipo de goberno está demostrada e contrastada. Ante esa incapacidad, con que nos topamos? Aparte, todos os sucesivos grupos do PP, todos non, houbo un que non, pero bueno, simplificando, pois creen que intentan sacar o que non hai lle vai a suplir esa carencia de proxecto. Mosquera afeou con dureza a Domínguez que sinale persoas que non están na vida pública e na política para montar as súas acusacións. Estás retratando como un clasista, verdad? Esta chica de Forcarei, a aldea, como un clasista, como un cínico, como un hipócrita. E para estas persoas que usted ofendeu basándose na súa superioridade, voulle dar unha definición, digo para que poñan a palabra ao que xa pensa, que é, como definiríamos o señor Domínguez? Pois como un atorrante. Atorrante. Si queren español para entendelo, tarambanas. O edil non adscrito Goyo Revenga optou pola abstención. Pola súa banda, o Partido Popular abstívose á hora de aprobar unha modificación de crédito de case 15 millóns de euros proposta por BNG e PSOE. Finalmente, os votos do equipo de goberno foron suficientes para sacar adiante a incorporación destes remanentes de tesourería ao orzamento do Concello pro 2021.